Hola, como estades? Pero, adivinades quen son? Quen son eu? Quen son eu con esta barba? Quen son eu con este gorriño? Quen son eu con este traxe? Claro que sí, son Papá Noel. Estou aquí, unha vez máis, para mandarlle un saúdo moi grande a todos os nenos e todas as nenas que nos están pois mandando cartas e que están pedindo pois os seus desexos para o agasallo que lles vamos a traer en Nadal, por suposto. E non só un agasallo, van a ser varios agasallos. Aquí neste bolsiño temos uns cuantos. O trineo é feque richiño, pero o día de Nadal vai ser un trineo grande, grande, grande. E que imos a facer? Pois imos a enganchar os renos e vamos a despegar así. E vamos a ir á casa de todos os nenos. Claro, hai que estar dormidiños. Non se pode estar co ollo aberto. Hai que estar tranquiliños na casa e, por suposto, deixarme dúas galletiñas e un vaso de auga ou un vaso de leite para quentar esta barrigola. E tamén, de paso, se lle deixades algo aos renos, pois os renos que contentos estarán. Pois nada, un saúdo moi grande para todos os nenos, para todas as nenas, para todos os papás, para todas as mamás, abuelos, abuelas, tíos, tías, profesores, profesoras, toda esa xente que vos axuda no ano, ano a ano, día a día, a que sexades uns bons rapaces. Así que, dende aquí, dende donde vive Papá Noel, un bico moi grande. A todos vos.